A reapertura do caso pola desaparición de Sonia Iglesias colleu por sorpresa aos seus familiares. A nivel oficial, Mari Carmen Iglesias asegura non ter recibido ningunha información nova, porque o caso segue baixo segredo. Segundo explica, ele e os seus familiares coñeceron o xiro do caso a través dos medios de comunicación. A partir dese momento, a súa abogada confirmou coa Policía Nacional a nova situación. Ante os micrófonos de Canal Rías Baixas, Mari Carmen asegura estar esperanzada coa reapertura da causa. Agarda que a actuación policial iniciada onte permita coñecer por fin a verdade. Volvense a abrir novas esperanzas para poder saber algo en relación coa súa desaparición e esperamos que despois do rexistro que se fixo ayer, que ademais foi bastante exhaustivo polo que din os vosos compañeiros, esperamos que eso teña un bo resultado. Ahora o que cabe é esperar, ser prudentes e a ver que pasa. Mari Carmen Iglesias recoñece que lle gustaría ter visto onte a Julio Araújo saír esposado dos rexistros levados a cabo na vivenda de San Amaro, na que durante un tempo conviviron ele e Sonia. A irmá da desaparecida apunta que é a xustiza que ten que determinar se ele é o verdadeiro culpable da morte de Sonia. Con todo, Mari Carmen asegura que Araújo sabe moito máis do que conta. Si nos gustaría que finalmente se acabase atopando o corpo da miña irmá e logo a xusticia sería que tendría que, ante a cal tendrían que rendir contra o culpable ou culpables. Nós seguimos pensando o mesmo que pensábamos dende o principio, en que el sabe moito máis do que di, pero a policía será que ten que buscar as probas e a xusticia facerlle pagar os culpables. Mari Carmen agarda que o debir do caso permita coñecer nos vindeiros días novos indicios sobre o paradoiro da súa irmá. Unha vez máis, volveu a agradecer o apoio de toda a sociedade pontevedresa durante estes 7 anos e medio. Un apoio, dixo, sen o que sería moi difícil continuar loitando para coñecer a verdade sobre a desaparición de Sonia.